abandonados pola administración educativa no que era a formación do profesorado, e desde aí, sempre en colaboración coa Asociación Sociopedagóxica Galega, pois promovimos toda esta oferta formativa. Temos tamén que agradecer a participación e colaboración do Concello de Santiago de Compostela no financiamento destas xornadas, e damos paso xa rapidamente ao comezo delas, que, como sabedes, se acompaña na primeira parte Valentina Formoso. Valentina é unha profesora de Lingua e Literatura Galega que naceu no ano 70 no Concello de Outes e que é coordinadora lingüística, profesora desta materia no IES do Milladoiro en Ames. Compaxinou a súa vida laboral con investigación en sociolingüística, con experiencia precisamente nos campos dos equipos de normalización e que levaron a facer traballos de investigación e a publicación dun libro de Xerais do estigma á estima, propostas para un novo discurso lingüístico. E ten tamén experiencia profesional no campo da terminoloxía e traballando precisamente no Servicio de Terminoloxía Galega e Técnica. E máis recentemente participou xunto con outras profesoras e profesores, xunto con outros compañeros e compañeras, investigadores sociolingüísticas, un traballo para a Real Academia Galega que se fixo precisamente no Concello no que traballa, en Ames, e que deu lugar, supoño que moitas e moitos coñeceredes a ese informe, a esa publicación da Real Academia Galega, que é a avaliación da competencia lingüística nos idiomas galego-castelán do alumnado de cuarto da ESO, con os resultados que, creo que seguramente tamén Tina nos vai falar deste aspecto, pero moi ilustrativos de cal é a situación do noso idioma hoxe en día nun ámbito como é o do Concello de Ames. E hai unha faceta, antes de dar entrada a ela, simplemente, digo, da súa experiencia que a mí me chamou a atención cando vin un pouco a trayectoria de Tina, que é un pouco onde ela se iniciou traballando, que foi precisamente no Servicio de Innovación Lingüística ou no traballo de Innovación Lingüística da Confederación de Empresas de Galiza, e que iso lle levou precisamente despois a facer a súa tese de doutoramento sobre a lingua galega no ámbito empresarial. E entón eu, cando miraba isto, pensaba que ben tamén estaría ter algún tipo de traballo deste nivel sobre o mundo sindical. Sería moi interesante tamén ver a evolución de cal é o comportamento lingüístico, non só de quen traballa nos sindicatos, sino de quen forma parte do sindicato como simple afiliado, de cales son un pouco as interrelacións, e do que podía ser esa situación cando Tina empezou a facer ese traballo no mundo empresarial, de como podía ser naquela altura, a tamén como é hoxe. Había cousas tamén que nos sorprenderían bastante. Bueno, sin máis, dou a palabra a Tina, que é moi interesante nesta edición das xornadas, e agrademos que sexa do vosso interese que se interese. Obrigado. Pois é, moi ben. Sí. Sí. Na chaqueta para que se che grave ben, Ben, poñome de pé basicamente porque son as 10 da mañá, é sábado, vou falar un pouco do que me enseñaron, que é dar unha serie de datos que aparecen neste informe. Entón, para que eu xa estiven aí moitas veces cando aquí se daban datos e a tendencia é a ir esmorecendo e ir cansando. Entón, a ver se así son capaz de transmitirlo un pouco mellor. Antes de nada, por suposto, quero agradecer, sobre todo, agradecerlle a Tiga non só que me convidase, que síntome moi orgullosa de poder estar aquí hoxe inaugurando estas xornadas, senón de que leve tantísimos anos mantendo estas xornadas. Eu creo que aquí hai xente nova, pero hai xente xa de máis idade, e eu son unha desas persoas que me formei ano tras ano durante moito tempo nestas xornadas. Creo que, por un lado, os parabéns para a organización por facelo, e o agradecemento tamén polo esforzo. E, sobre todo, agradecervos a todas e a todos vós estardes aquí. Entón, ben, vou comezar. Este é o título que se lle puxo a miña intervención: Competencia en galego, análise de presente e perspectivas de futuro. Pretendía un pouco que fose, sobre todo a última parte, perspectivas de futuro, que fose un pouco, que falásemos un pouco entre todas e todos de como vemos a cuestión. Eu aquí chamarme porque participei, como dixo Suso,
Nesta avaliación de competencias, fui unha das persoas que estivo no equipo de investigación e vou dar os datos sobre os datos que eu considero máis relevantes, sobre o que aquí está. Con eso, por todo, se cadra, antes de máis, non sei se hai persoas que xa leron este informe, se para eu saber se podo botar máis de Arcén para tamén que me complemente ou un pouco que comente outra cousa. Non hai así, se cadra os datos que temos son pola prensa. Suso comentaba no Consello de Ames, en realidad hai dous traballos da Academia que saíron no mesmo tempo, casi paralelos, pero un é o mapa escolar, mapa sociolingüístico escolar do Consello de Ames, ese é un, e este é a variación da competencia bilingüe en galego e castelán no alumnado de cuarto da ESO, que non é no Consello de Ames, senón que é en toda a Galicia. Houve unha mostra, fixose unha mostra que agora te explico, pero antes de pasar a como se fixo a mostra e demais, teño dúas prácticas aquí simplemente para que entendamos os datos dentro dun contexto. O contexto creo que todas e todos o sabemos, ainda que non viramos, non esteamos afeitos a ver os datos sociolingüísticos, ainda que non teñamos moita práctica de ver gráficas, pero máis ou menos, ainda que só sexa de sociolingüística de orella, ou de silveira, como queramos chamar, todos sabemos cales son máis ou menos os datos. Eu creo que a ninguén que extraña esta gráfica. Podedes ler ben desde atrás? Sí, lese ben. Ben, desde o ano 1992, poñer isto para ver a cerca, que non sei se vou decir todo ben. Desde o ano 92, que son os datos do primeiro mapa sociolingüístico que fixo a Academia, ata os datos do último, que son do 18, ben, vemos que hai un descenso. Antes de nada, xa que vou falar de isto, vamos falar de datos e demais, vou lanzar unha frase que sempre di unha colega miña: cando se ven estas cosas hai que ir chorado da casa. Entón, non imos poñernos dramáticos, nin vimos aquí lamentarnos. Imos ver os datos, imos ver o que hai, imos analizar e despois imos ver as perspectivas de futuro se somos que, vale? Entón, ben, creo que non nos sorprenden, vemos aí, o caso da mocidade, pois é o que estamos no 37% no ano 2018 de galegofalantes. Entón, ese é o contexto. Aquí, pois, en canto á idade e lugar de residencia, ali na de todo, de 5 a 9 anos, aquí máis de 75, a liña de laranxa, ben vedes que é ámbito urbano. Bueno, son os datos que temos, vale? De 5 a 9 anos, pois ese é o dato no ámbito urbano, e logo a mocidade, entre 15 e 19, pois xa vedes tamén onde está o ámbito urbano e periurbano vilego, que son así os casos máis. Ben, neste contexto, que son con estes datos, o sea, do 2018, comezase xusto no curso das 8-19, faise o traballo de recollida de datos para esta avaliación, para esta publicación. Que paso agora a explicarvos un pouco como foi. Escolleronse 26 centros, 577 estudantes fixeron as probas, logo despois explico con detalle. Había 4 tipos de probas que se pasaban para avaliar. Unha era competencia en expresión escrita, competencia en expresión oral. Unha paréntese, alguén das persoas que están aquí cadrou que lle fixesen no seu centro as probas? Cadrou que tuvera que pasar as probas? Non. Ben, competencia en expresión oral, expresión escrita, léxico e gramatical. Ese 577 fixeron todos expresión oral, gramatical e léxica. Os 164 son os que fixeron o da expresión oral. Despois explico como foron as grabacións, pero claro, era imposible avaliar 577 probas de horas de grabación oral. Entón, fixose unha submostra, eso famos pedidos ás persoas que levan
esta cuestión das mostras, escolleron, era unha mostra representativa básica, mas a porcentaxe de mulleres e homens saberes era de privado público e porcentual aos centros, privado concertado e público, non? Ben, como se fixo as probas de como se mediu, iso tamén eu explico como é, logo vos comentades se vos pareceron tamén adecuadas ou non adecuadas, ou se os resultados poden ser acaídos porque vos parece que as probas encaixan ou non. A competencia na expresión oral analizouse de seguinte forma. Había dúas curtametraxes que se lle pasaba ao alumnado, o alumnado avaliábase individualmente. Había unha persoa que, unhas persoas que eu non sei que fun, eu só participei na pilotaxe, que era a pilotaxe da prova, pero despois o que foi toda a investigación realizaron unhas persoas que se lle encarzaron na academia. Entón, había dúas curtametraxes, presentábaselle a curtametraxe primeiro unha e despois outra a cada alumno dos que tiñan que facer a prova. Non teñen a imaxe é moi evidente, moi significativa, percíbese perfectamente. A primeira sobre o traballo en equipo e a segunda é sobre os videoxogos. Básicamente hai unha historia, narrase unha historia, unha está ambientada na India, ten música, pero, falase algo, pero quero dicir, non ten linguaxe. Entón, vían o que era o vídeo, un alumno ou alumna empezaba, vía o primeiro e tiña que facer a prova en galego e o seguinte, nese primeiro facía en castelán, quero dicir que non era aquel vídeo para faceros de galego e este para faceros de castelán, senón que hai tantos e tantos, de un e outro. Entón, que tiña que facer? Primeiro, resumir o que viran na curtametraxe, facer un comentario do que lles parecía esa cuestión, e logo unha interacción, falaban a persoa que estaba facendo esa prova, intentaba que interactuase sobre ese tema, que pensaban sobre esa cuestión. Tiñan que falar un total de entre 5 a 7 minutos, había que máis ou menos calculábase que entre o resumo, o comentario e algo que falasen, que máis ou menos esa era a duración da prova. Aquí vou facer un pequeno comentario sobre esta cuestión. Neste tipo de probas influe bastante a capacidade que ten a persoa que avalía, que pasaba a prova, sobre todo nesta última parte de interacción dentro e fora do tema. Por que? Porque, por exemplo, nun dos vídeos que era de traballo en equipo, máis ou menos todo o mundo fala, pero dos videoxogos non todo o mundo ten a mesma competencia, ainda que supoñemos e sabemos e presupoñemos que todos os centenias andan con videoxogos, pois non todos, nin todas, nin da mesmo xeito. Que pasa se un rapaz ou unha rapaza comenta, se pasa como a min, que nunca xugo ao Fortnite, pois, eu comento 4 generalidades, e logo a min tocoume falar en galego e son do centro da Coruña. Non falei moito. Entón, se a persoa, claro, que pasaba aquí? Se a persoa que dirixía a entrevista era boa, os vídeos son que che gustan, entón faz deporte, entón que deporte faz? Bla, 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 entón falo falar. Entón sei se fala ou non, entón se non fala do deporte tampouco, sei que non está tendo fluidez para falar en galego, pero se non me fala de videoxogos, e a persoa que está facendo a prova non arranca con outra cousa, eu que teño que deducir, porque eu aí sí que eliminei despois, cando nas provas que me tocaron a mí, aí sí que tiven isto en conta, se a persoa que interactuaba non tiraba da persoa, eu que deduzo, que non ten fluidez falando galego, ou que non sabe de videoxogos. Iso é unha cuestión que ten que ver. Ben, imos ás competencias, eu non sei se tedes unhas fotocopias, porque se cada non deslido aí ben, pero paseigolas para que logo, se cada se non nada deslido, pois pudestes ter aí en papel para que controlasen o seu corpo. As probas para a expresión escrita en galego e en castelán, as probas eran moi similares. Pasábanse en 2 sesións de clase.
nunha pasábase as probas de galego e na seguinte pasabas, é dicir, chamábase ao centro, pedíase permiso, etcétera, contactabas, os fixeron desde a academia, e entón había dúas sesións, nunha pasábase a proba de revisión escrita en galego con competencia léxica e máis a gramatical en galego, e na seguinte sesión de clase a outra. Primeiro de galego, depois en castelán, iso era indiferente. Ben, vedes que as probas son máis ou menos semellantes. Nas dúas hai unha práctica, tanto nunha como na outra. Na de galego tocou falar sobre a influencia das novas tecnologías e na de castelán falar sobre as actividades semanais adolescentes. Nas dúas, nunha e outra, había que explicar un pouco a información que figuraba aí na práctica, explicar un pouco o gráfico, facer unha valoración persoal dos datos, reflexionar sobre o que aí decía e logo facer unha proposta argumentada de algo. Vale? Nos dous, non? E máis noutro. Non sei, así, ata aquí que vos parecen estas provas? Parece que poden medir, máis ou menos, a competencia na expresión escrita. Sí? Ben, pois, isto foron, por isto, as provas eran máis ou menos semellantes, as temáticas, claro, como temáticas que os adolescentes podían dominar sen problema. Entón, agora que vistes como se formularon as provas e tales eran, as de despois paso ao léxico e a gramática, e agora vamos entrar nas de competencia oral e competencia escrita. Entón, imos cos resultados. Que vos parece, se non vistes o estudo e que ledas as generalidades, que datos vos parece que van ser mellores, os de competencia oral ou os de competencia escrita? Mellores. Escrita. Pois imos ver se son mellores os da escrita ou non. Agora vou presentar primeiro os da competencia oral. E que vos parece que van ser mellores en galego ou en castelán? En todas as competencias? Sí. Ben, esta é a competencia oral. En galego e en castelán. Desde ser moi baixo, ser moi alto. Parece-vos, contábades máis ou menos con esta diferenza, parece-vos moita, pouca, parece-vos que hai unha competencia máis ou menos alta, como vedes? Fixádevos, hai 8 puntos e pico de diferencia. Agora entramos nisso, non? Estes son os datos xerais, é dicir, collemos todo, xutamos, datos, media, pumba. Vale, xutamos non, que eu non fixe nada disto, depois xutamos, media, tal. Imos agora ver, debullar un pouquiño esta cuestión. Que se analizaba? Claro, a pasada producía discurso, non? Falou, se vos dixen, resumo, ben, analizábanse esas cuestións. A adecuación, a organización de discurso, fonética, gramática e léxico. Esta era unha grella que unha das que usamos nos institutos, moitos de nós, ibas metendo aí. Fixádevos ben nunha cousa. Mirábamos, desenvolvemento temático. Se dou aquí, vedes aí un rato, por nada. Vale, desenvolvemento temático, é dicir, se a extensión era boa, se a temática se adecuou ou marchou a falar do que non se pedía, a adecuación, se mantiña o rexistro, o contido, logo, se tiña fluidez, se era capaz de producir un discurso coherente e cohesionado, e logo imos a cousiñas máis de detalle do oral, a fonética, a gramática e o léxico. Isto non é, que me pare isto non é banal. Por qué? Por isto. Imos ver, vistes os datos xerais, é dicir, a media de todo o que se analizou, pero é bastante normal que se unha persoa tende a facer un texto adecuado, sí, o faza en galego e castelán. Se unha persoa é capaz de estruturar un texto coherente e cohesionado, o faza en galego e castelán. Onde se notan diferenzas é se unha persoa domina a fonética, se unha persoa domina a gramática, se coloca ben os pronomes ou non, a calidade sintáctica, aí é onde se ven as diferenzas. Eso non aparece, non sei se me estades entendendo, non?
A gráfica do primeiro era o conxunto, pero é que aquí, se fazemos unha gráfica só desta franxa do medio, entón, o que é podemos, eso despois podemos discutir. Canto de dominio de competencia oral entendemos de galego e de castelán nesta cuestión. Ben, non sei se vos chama a atención aquí. Como? A baixada do léxico galego. A baixada do léxico galego. Ben, por qué? Aquí houve bastante discusión sobre este tema. Eu, ademais, fui unha das persoas que, pero bueno, éramos varios os investigadores e investigadoras, eu dei a miña opinión, que vou dar aquí, que é a miña perspectiva. Vale, que pasa cando tes alumnado? Eu dei moitos anos clase, por sorte para mí, nun contexto galego-falante. Que pasa cando tes alumnado galego-falante, o poso falar e creas un ambiente de confianza, que é o que se dicía aos investigadores que tiñan que crear para que o alumnado se soltase? Que pasa co alumnado galego-falante cando fai iso? Ben, pois pode dicir perfectamente jueves, pode dicir perfectamente abuelo. Que se nos exixía medir? Porque ese parámetro non está contemplado. É correcto o léxico? Vale. Esa é unha cuestión moi importante. Para mí é fundamental. Entón, claro, precisión e corrección do léxico, claro, aí non se tivo, non houve un filtro, é dicir, está no estándar. Claro, quen estaba no estándar? No estándar estaban os que despois non estaban aquí nada no estándar. Non preciso saberlo todo. Ben, avanzo. Imos á escrita. Entón, pensaba desa maioría, non? Que os resultados en competencia escrita ian ser mellores que os de competencia oral. Lembrades, 70, 78. Son máis baixos. En global. Imos tamén ver o detalle. As subcompetencias, igual, analizamos as mesmas, ben, aí puxe xa o detalle, non? Contido, registro, aquí en ortografía analizábanse a acentuación por un lado e outros fenómenos, e despois o resto era o mesmo. Na fonética analizábanse sons consonánticos e sons vocálicos, que non especifiquei, pero a frella a mesma para os detalles. Estes son os resultados. Que vos chama a atención? Volvo a insistir no mesmo. Unha persoa que é capaz de facer un texto adecuado, coherente e cuestionado, dá o feito galego en castelán. Imos á parte central e vemos aí o pico da calidade morfolóxica destaca bastante, non? Ben, queredes comentar alguna cousa ata aquí? Sí, joder. Isto pode ser moi cansivo se falo todo o tempo malas gráficas, pero ben. Como? A acentuación. Chama moita atención, verdade? Unha cuestión gráfica deste tipo que non domina o alumnado escribindo en galego, se chama tanta atención a iso. O feito de que tantos saiban conjugar correctamente nos castellanos que os en galego teñamos a sensación de que sí, que nos olvidamos, pero as materias como as cuestións que son claves en galego, pues, como por exemplo tilde e crítico, están claro que non está controlado. Vale, imos fora ver as variables. Que variables se analizan sempre en sociolingüística respecto aos datos? Que temos que ver? A respecto, tiñamos aí os datos xerais, agora imos ver se as variables que normalmente influen. Que pode influir? A contorna, onde está o centro onde estaba, o alumnado ese en que centro estaba, se era público, se era concertado privado, a titularidade do centro, o espazo, o sitio, o nivel de urbanización, e logo tamén se mediu o sexo.
Que vos parece que cada dato pensades que é o que máis pode influir? A contorna. Imos ver. O primeiro que vou presentar é o sexo. O xénero. Vale? Vedes que, sí, a muller en xeral ten máis competencia, pero é paralelo. Non hai unha diferenza. A muller un pouco máis, pero tanto nunha como noutra, o home un pouco máis, pero é a cuestión, as barras son pasa igual, fixadevos, tanto en expresión oral como en expresión escrita. As barras van paralelas. Sí? Van os picos para arriba e para baixo nos mesmos sitios e vai máis ou menos paralelo. Vimos o hábitat. Entón, a contorna que nos parecía o nivel de urbanización no estudo aparecen as siglas como NUC, nivel de urbanización do sexo. Expresión escrita. Bueno, mirábase en zona densamente poboada, intermedia e pouco poboada. Vale? Iso era máis ou menos como se analizaba. Aí, en expresión escrita. Na densamente poboada, que é da esquerda, o azul é o galego, así que en expresión escrita, na densamente poboada, o galego está por baixo de todo, vémolo, tamén nas pouco poboadas e máis na densamente poboada. Logo comentamos, casi avanzo un pouco, para ver as comparativas. Imos a expresión oral. Hai diferencia, non? O gráfico anterior, o puño anterior. Vemos que máis ou menos vai, pero imos agora a expresión oral. Supoño que se cada dato anterior non se vos chama a atención, supoño que tampouco vos chama tanta atención. Densamente poboadas, vedes a distancia que hai entre a competencia en expresión oral, bueno, presupoñémolo, e vemos as zonas pouco poboadas, en que, chamase zonas pouco poboadas, non sei por que usaron esa denominación, pero, bueno, en ámbitos máis rurais, entendemos todos, non só a competencia en galego a máis alta e a do castelán máis baixa, senón que case confluye. É dicir, se falamos de bilingüismo, non, competencia similar, tamén aí temos un dato. Imos a segundo a lingua habitual do alumnado. Expresión escrita. O galego, a expresión escrita en galego, que é a barra azul, está por baixo, vedes, a do en todo, a do castelán está por riba en todo, hai un pouco máis de diferencia nos que teñen como lingua habitual só castelán, onde está máis próximo, onde está os que teñen como lingua habitual máis galego que castelán. Chamamos a atención isto. Imos a expresión oral. Temos aí que onde, a diferencia, sabedes que é importante, lingua habitual só castelán, vedes que hai bastantes puntos de diferenza. Parece que os que teñen un nivel semellante son os que teñen máis, como lingua habitual, máis galego que castelán, pasaba antes tamén, e os de só galego tamén están bastante por próximos. Está claro que se temos que falar de competencias bilingües, máis ou menos semellantes nas dúas linguas, parece que eso só acadan as persoas, o alumnado que é galego falante ou con máis galego que castelán. Non vai en detrimento, como no caso do castelán, é dicir, as barras non se atravesan, senón agora nas horas de só galego, castelán non saben. Imos as subcompetencias segundo lingua habitual en expresión oral. Volvemos máis ou menos á gráfica de antes. Daros vos conta que ximos as subcompetencias, só castelán é máis castelán que galego, mirad onde está,
e o resto, mira, onde están os mesmos parámetros que falábamos antes. Imos á titularidade do centro. Supoño, non sei se vos vai chamar a atención, tamén hai que ter en conta unha cousa. Os centros concertados e privados non temos ningún en Outes, que é onde nascen eu. Iso, na Coruña, Santiago, Ourense, hai varios. Entón, está un pouco en relación co nivel de urbanización. Pero ben, imos á segunda titularidade do centro. Expresión escrita en galego e en castelán. Hai diferencias entre pública, concertada, privada. Non sei se vos chama a atención os datos, os subunidades, máis ou menos. Esta é expresión oral en galego e en castelán. Outra escrita, este é oral. A pública é o azul, e privado concertado o gris. Vemos aí que en castelán, ben, como vimos vendo todas as gráficas, non? Ao final os números van se xuntando e van dando iso. As persoas que fixeron o estudo dos datos e que os traballaron e que fixeron a redacción de estudo, fixeron unha análise, o que chamaron eles segundo o perfil bilingüe. E o perfil bilingüe que analizaron era, poño para que o vexades. Eles consideraron que o que destacaba para analizar eran dous perfis. Os que se consideraban bilingües galego-castelán, directamente, ou os que se consideraban bilingües con predominio do castelán, é dicir, os que din que falan máis castelán. Eu non entendín por que non había bilingües con máis galego, pero ben, supoño que bilingües galego-castelán entraría aí todo. Non teño moi claro, a mí non me explicaron, pero ese é o que está aí. Ben, esta gráfica é bastante significativa en canto á expresión oral. Está claro que os bilingües galego-castelán están bastante por riba dos que consideran bilingües castelán, que bilingües castelán os que din que falan máis castelán que galego. Vemos aí, sobre todo, no dominio da competencia en expresión oral en galego. Volven ser, xa empezan a ser as gráficas un pouco repetitivas, non? Xa estamos vendo agora que xa quedan as liñas máis ou menos no mesmo ámbito. Imos á competencia léxica. Vamos ver, a competencia léxica tamén tendes aí a fotocopia, non de toda a proba, da competencia léxica gramatical, tendes por outra fotocopia. Unha cousa que non comento agora, é que cando a mí cando me chamaron para traballar nesta investigación, o que me dixeron, bueno, estaban unhas probas que había que revisar, porque as probas ian ser basicamente as mesmas que se usaran para este estudo, que non sei se coñecedes. É un estudo que saiu publicado no fatídico ano 2010, digo fatídico ano porque non será tan fatídico como o 36, pero para a lingua galega eu creo que é un ano fatídico, o 2010. Entón, casi ninguén chegou a coñecer este estudo. Este estudo realizouse entre a Xunta, a Consellería, era un acordo que había entre a Consellería de Educación e o ICE, o que era da Instituto de Ciencias de Educación, non? Si, da USC. Entón, fixose aquí fixéronse unhas probas, fixose unha análise semellante a esta, no curso 2008-2009, por aí, saiu publicado no 2010, os datos eran máis ou menos estes, nunca saíron á luz. Isto papou na Xunta, meteu no queixón, así que saíron os datos, eran máis. Entón, isto que ven a conto de que xa había unhas probas, xa se traballaran con unhas probas de competencia léxica, de competencia gramatical, xa houbera unhas probas tamén con uns vídeos para facer a competencia oral e a competencia escrita. Entón, modificaron, é dicir, as probas para este estudo non se partiu de cero, partíronse destas porque a idea era facer unha comparativa, cando se comezou, facer unha comparativa entre os datos dese estudo e os que saíran agora. Entón, aí tenes as probas de competencia léxica e de competencia gramatical,
que son, esta non son todas, hai máis sitios, hai ata 40, collín simplemente así a primeira página da proba de tese. Son, non sei se son semellantes, se lle botades un ollo aí as preguntas, non sei se vos parecen acaídas, fáciles, difíciles, se hai diferenzas, se vos parece que hai diferenza entre a proba de galego e a proba de castelán. Fixadevos, aquela treboada producía orvallos, lóstrefos, centellas, relámpagos, abraiantes, por exemplo. E na de castelán es unha persona moi, non se toma casi nada en serio. Podes ir alternando por aí unhas e outras. Vale. Non sei se queres comentar alguna cousa. Sigo eu. Paso a dar os resultados da competencia léxica. Lembrados os de competencia oral? 70 non sei que, competencia escrita 60 non sei tanto, competencia léxica. Son estes. En galego, ainda falta para chegar ao 5. Avanzo. E despois, se non queres falar agora, falamos no final. Imos a gramática. Tamén tendes aí a proba que se pasou de gramática. Había que ir enchendo, pois ven con verbos, ven con pronomes, ven con contraccións, o que se pedía aí, non? Completa, seguintes textos, engadindo a palabra necesaria, construindo na forma aceitada as que aparecen entre paréntesis. En outra, as probas veces que son do mesmo tipo, sempre en galego e castelán, e tiñan que ir colocando aí. Como vos parece que serían os resultados de gramática? Como? Millores en castelán. Pasarán do 5, non pasarán? Atención. Non vos chama atención este dato? Sí. A gramática dominana en galego. Bueno, dominana nas dúas linguas. Dominan nas dúas linguas. Pero é o único ítem en que o galego está por riba do castelán. Eu collín un fragmento que vos vou poñer aquí, que os que redactaron o informe puxeron nas conclusións. Estes resultados, referidos á gramática, non se corresponden co observado na competencia de expresión escrita, xerando así unha disonancia que permite formular hipótesis explicativas. Eles formulan 3. Non sei se estás de acordo con alguna. A primeira, que os ítems utilizados non tivesen o mesmo grau e dificultade. Despois miradelos con calma a ver que vos parece. Que a súa formulación non fose igual de transparente. 3. Que os enfoques didácticos nas materias de lingua galega e de lingua castelán non sexan homogéneos. E aí, ninguna das 3 hipóteses nos parece arbitraria, pero suliñamos a capacidade explicativa da terceira, porque está ben constatado no traballo escolar coas linguas que unha didáctica centrada explícitamente nas estruturas formais pode garantir éxito en actividades descontextualizadas sobre ese tipo de fenómenos que non se corresponden con unha capacidade similar na produción de textos. En todo caso, nada disto se pode confirmar por datos internos desta investigación, senón que obriga a outros estudos específicos. Se lembrades as primeiras gráficas aquela cando se iba a analizar subcompetencias, a subcompetencia gramatical estaba no que era a conversión, estaba a moita distancia. Chegamos aquí, ¿no? Que nos leva á reflexión isto, que nos faltamos de facer este tipo de... O alumnado témolo moi adestrado nestes exercicios, témolo moi adestrado en encher furados de verbos, de pronomes, de contraccións, do que faga falta. Enchen furados con bastante facilidade, enchen ovos. Agora, a hora de producir, parece que o que aprenderon no furado non ten moito... Parece, é a deducción que fago das gráficas que están aí.
Tampouco non sei se queredes comentar vos algunha cousa máis. Vale, non me quero pasar moito do tempo. Cando se lles pasa a repasada, cando se lles pasa as probas, pásaselles unha enquisa con varias preguntas, pasaronles unha enquisa con varias preguntas. Por un lado, as preguntas estas de lingua habitual, que serven para facer as comparativas, e logo tamén se lles pasaron sobre cuestións como, segundo o alumnado participante, a metodoloxía das aulas de lingua galega e de lingua castelá. Eu trouxe aquí de lingua galega, que é o que nos interesa. Segundo o alumnado, o profesorado dedicamos bastante tempo a explicacións, bastante tempo a exercicios, bastante tempo a lecturas, escritura, o que máis chama a atención é que escriben máis ben pouco, consideran, e a expresión oral, o verde, o malo azul, aquí, moi pouco ou pouco, a expresión oral. Iso é, segundo o alumnado participante, cando se lle pasou en galego. En castelán, tampouco hai que haxa moitísima diferencia. Hai, fan tamén moitos exercicios, fan moitas lecturas. Vedes que a metodoloxía parece que a urbanización do centro non influe nada, é paralela en todos os sitios do país. As explicacións nas zonas pouco poboadas parece que son algo menos, pero a expresión oral cae ao 2 en todo. As lecturas están algo mellor, pero isto é o que dixo o alumnado, que lle preguntou, é a súa percepción. Perspectivas de futuro, que non me quero liar moito, gustaríame que houvese algo de debate, que falásedes algo todas e todos. Eu teño aí un lote de gráficas máis, pero imos ver. Eu creo que hai dúas cuestións que influen na competencia, o número de falantes que temos, que sabimos ao primeiro que como era, a influencia da escola, a metodoloxía, sí ou non? Aquí hai unha gráfica sobre o lugar de aprendizaxe do galego segundo ano de nacimento. Ledes ben os números, falan só, non? 1943 en abaixo, 2009-2013 aquí. Escola algo fai, hai xente que aprende galego na escola. Comentades alguna cousa, comentamos algo ao respecto sobre estas cuestións que presentei antes aquí. Queres comentar algo sobre o que estivemos vendo? Ben, nada, continuo eu. Eu podo seguir outro pouco, ata que Ana ou Suso me digan. Sigo, e senón, deixámoslo como queirades. Vamos ver, teño aquí tamén uns datos sobre as linguas nas aulas, e a importancia da escola en todo isto. Isto é a lingua da escrita nas clases do alumnado. Os datos que dan do alumnado. Lingua da escrita. Ollo, non estou falando de clases de lingua galega e lingua castelá. Estamos falando nas aulas.
Sí? Lingua de escrita. Supoño tamén que non vos chama demasiada atención. No, polo inglés non se preguntou. Prácticamente en castelán, es castelán. Pero ben, os datos son bastante elocuentes. Lectura e escritura, segundo a titularidade do centro. Eu aquí fui facendo unha selección do que a mí me parecía máis rechamante para comentarnos aquí. Entón, ben, o amarelo xa vedes onde está. O son castelán, que é o verde escuro, pois tamén xa vedes onde está. Continuamos. Eu non me paro moito porque creo que as gráficas que todo non teño que explicar máis nada. Segundo, o grao o nivel de urbanización do Consello onde está o centro, que se analizou. Lingua de lectura e escritura. A ver, prácticamente todo en galego, nas zonas densamente poboadas, pois é o que hai. Máis castelán, pois alá está. Con todo, máis galego, nas zonas pouco poboadas, temos aí un dato que estamos falando da lingua de lectura e escritura. De lectura e escritura. Continuamos. Fixádevos aquí, isto tamén é a comparación segundo o alumnado que fixo as probas, segundo o alumnado, comparación da importancia que tiveron estas cuestións nas súas cualificacións de lingua e literatura galega e de lingua e literatura castelá. Parece que vai bastante parello, non? Tamén as dúas linguas. Estas cuestións, hai cuestións que non tiveron demasiada importancia, parece ser, non sei que vos parece a vos, que a comprensión e análise de textos. Eu entendo por comprensión e análise de textos tamén, falamos de alumnado de cuarto da ESO, non de alumnado de bacharelato. Falamos de alumnado de cuarto, que están falando das súas... As probas fixéronse entre abril e xuño, no curso das 8 e das 9. Fala sobre a súa experiencia pois nese curso e nos anteriores, en terceiro e en segundo da ESO. Parece que lectura comprensiva de textos se cadra non houve demasiada. Lingua escrita parece que é algo máis. Exercicios de gramática, aí está. Lingua oral, isto é nas cualificacións, non hai que recibir. Que importancia tivo iso nas súas cualificacións da materia? Estas son as cualificacións. Isto aquí é cando logo ven o secretario xeral de Política Lingüística, malo conselleiro, dicir que como que non teñen competencias a aprobar todos. Eu non digo que non teñen que aprobar, cuidado. Coidadiño, que non se me malinterprete. Pero ben, aí están os datos. Temos un número de sobresalientes bastante destacados. Pois un pouco arriba, que está moi ben. Pero agora lembramos que no léxico o 3 non pasaban do 3 pico. Importancia que tiveron estas cuestións nas súas cualificacións, visto aquí. Agora aquí está posto de outro xeito, moi pouco a moito, témolo aí tamén. Exercicios facemos bastantes, volvemos outra vez ver o que facíamos e o que realmente volve ser unha práctica bastante semellante a de antes, é dicir, que facíamos nas aulas? Isto. Que importancia ten isto nas súas cualificacións? Pois basicamente as bandas, se lembrades, son bastante semellantes.
Non sei se queredes ata aquí comentar, estou porque quería que deixei 15 minutos, quería deixar 10 para que comentáramos alguna cuestión, sobre todo pois de cara ás perspectivas de futuro. Eu non teño ninguna solución, pode ter unha opinión que é coa liña de válida a vosa, non é nin mellor nin peor, ou si, se tal vez peor, pero non é que teña. Eu quería incidir en que creo que temos que reflexionar un pouco sobre... A ver, hai cousas que a nós como profesorado de lingua e literatura galega non salvamos o mundo nós. Non salvamos, o mundo non podemos salvalo nós, está claro. O mundo, a salvación do galego non só depende de nós. Hai moitas circunstancias que influen, temos a situación sociolingüística que temos, que por exemplo sei que a gráfica que é a primeira. Ben, hai un imaginario sobre a lingua que ven desde hai anos. Eu ainda me eduquei nunha escola no franquismo. Os pais e nais do noso alumnado, moitos ainda tamén. Entón, temos aí unha circunstancia social, hai unha perda de transmisión da lingua, hai moitas circunstancias engadidas. Eu creo que o que nós temos que valorar e reflexionar é un pouco sobre cuestións que nós podemos traballar para mellorar esa competencia, se é que podemos, considerades que podemos facer algo ou que non está nas nosas mans pois mudar ninguna cousa. Podemos mudar, por exemplo, as metodoloxías para traballar de maneira máis competencial, por exemplo. Sí, se non hai ninguna intervención, eu sí quería facerche unha pregunta ou así un comentario máis ben, non? Eu creo que os datos cantan de por sí, cantan de seu, coa marxe de erro que poidan ter. E o que está claro tamén é que por parte, digamos, dos dirixentes deste país, de quen lidera a política lingüística, hai unha negación obvia destes datos, non? Podemos contar como anécdota que na Figansino tivemos recentemente unha reunión co Conselleiro de Educación e a respecto destes temas que presentamos na mesa, a súa, podemos dicir, surrealista resposta foi que as cousas non ían tan mal, que, como ti decías, hai moito nivel de aprobados, pese a que o profesorado de galego, cuidado que é moi duro. Esa é a observación do Conselleiro de Educación. É dicir, que prácticamente non serve nin para contar, non? Con respecto a outro aspecto que ti apuntabas, máis alá disto da política lingüística, é a se podemos mellorar, digamos, como traballamos nas aulas e o método competencial. É certo que iso melloraría, supoño eu, non? A calidade e dominio da competencia da lingua galega, pero tamén é certo que se nos poñemos a encher ocos, danos moito máis tempo a logo poder avaliar a todo ese alumnado que temos, non? A poñer unha nota numérica que é moito máis sinxelo, e se nos poñemos a avaliar textos orais, pois non temos tempo, non? Entón, aí incide tamén o que é pois as condicións laborais do profesorado, que sexamos menos dos que creemos que se necesita, vale? E iso, e por outro lado, agora están aí as modificacións dos currículos, e tamén hai que ter en conta que todo apunta a que se vai reducir o número de horas, non? De determinados niveis. Entón, tamén indicabas ti que nós, como docentes, non podemos salvar o mundo, pero tamén é certo que o profesorado galego foi, desde hai tempo, e ainda segue sendo, un piar, non? Para manter a autoestima da lingua. É dicir, desde o ensino, creo que os docentes de lingua galega servimos para tirar moito do fío da autoestima, do achegamento do alumnado á lingua. Entón, non podemos transformar o mundo, pero creo que deberíamos ser conscientes de que temos un papel aí que desempeñar tamén, non? E non esquecelo, porque digamos que traballamos en terreo adverso, en terreo inimigo, porque desde arriba non se nos apoia. Simplemente con negar eses datos, pois quédense tan anchos como o que dicías con respecto a ocultar os resultados do estudo do ICEM. Bueno, non quería apuntar. Claro, podes ir máis alto, pero non máis claro. Estou aproveitando que Ana
poucos. Eu creo, eu pensei que igual iba a deixar isto por a final, pero se prefires. A mí hai varias cuestións do que acabas de escoller que eu creo que reafirma, non? Reafirma o que xa todos sabemos, non? Pero hai un elemento que para mí é fundamental, e é o decreto de plurilingüismo recolle que ten que haber unha avaliación da aplicación, non? É dicir, que a propia Consello de Educación se comprometía no texto legal a facer unha avaliación do resultado Polo que ainda estamos esperando. e aí, como decía Ana, nesa reunión que tivemos recentemente con eles, lembramos, dicimos, é dicir, se vos estades por puro negacionismo desde o noso punto de vista, dicindo que a situación do idioma é perfecta, entre outras cousas, porque o conselleiro de Lalín e o director xeral de Forcadell, en todo ali non había ningún tipo de problema, dicían eles, non? Cousa que, en realidade, acabamos de ver aí que tampouco é certo. Pero, si vos sois negacionistas da realidade, pois, demostrados os que estamos dicindo o contrario, que estamos errados. E entón, facer unha avaliación. Eu creo que, efectivamente, esa comparativa do informe do ICE, o normal sería facer unha avaliación cada poucos anos, un estudo destas características, e demostrar o que é a realidade, non? Que a realidade é que nos encontramos con que hai profesorado que comeza a impartir docencia en primaria, en infantil, a eso, no bacharelato, que non ten competencia lingüística. A ver, esa é a realidade do país, que supone que todas as cousas conocemos porque vivimos o que se ve neste estudo é unha realidade dos mozos de 14 e 15 anos, non? Que a realidade do país é que os futuros docentes, non os futuros, os actuais, moitos deles, que non ten a propia capacidade, non? E eu creo que iso é un problema. E a segunda cuestión que a mí máis me dá que pensar, que me reafirma, non? Que todo o que acabamos de expoñer é como o sistema nos controla perfectamente por todo o que é unha medición curricular e un control externo, de tal maneira que abandonamos cuestións fundamentais, a expresión oral, o traballo para guionizar e ser capaces de que ese alumnado teña unha expresión oral correcta, e nos centramos nos textos gramaticais morfológicos porque é o que nos guía o currículo de todos os docentes, que son as provas que vamos a esperar no futuro alumnado. Entón, temos falado moitas veces, cando apareceu alumno a LONCE, non? Como aquelas provas externas, dicimos, bueno, que isto é o informe PISA. É dicir, isto é, preparemos o noso alumnado para superar as provas. Non nos preparemos para entender o que nós como docentes entendemos que teñen que fazer. E isto é que o reflexe perfecto, non? É unha realidade, vamos, é que é a constatación da realidade, non? Sí, e iso está un pouco no que comentaba de máis Ana, non? Se temos grupos de 30 alumnos e alumnas, eu teño que dar conta de unha nota numérica, encima teño que explicar ás familias, claro, é moito máis doado, facemos estas probas con estas cuestións, enchemos ali, sí, elévasenos, ata agora levousenos carai. Sí. Vamos a ver, en relación ao que se está a decir, evidentemente concordo totalmente, pero hai unha cuestión, que non estamos falando de competencia, que é importantísimo, que é o salto siguiente, ¿no? Que é o uso, que é o problema que temos, que ahorita respecto ao noso idioma, o problema é o uso. A competencia non digo que non sea importante, pero o problema é o uso e a estima por o propio. É o que realmente nos falta, porque coa competencia, mesmo as deficiencias as características que hai aí, o idioma non tiña problema para o seu futuro se evidentemente tuvera uso, porque o uso levaría consigo que a competencia sería moito máis grande, que é dialéctica nese sentido. Entón, eu creo que si son necesarios estudios, pero máis ou menos o diagnóstico a respecto do que pasa da situación do galego, do seu uso tal, non, é dicir, vamos a aportar elementos novos, que se axudan, pero todo o mundo, só con que poñamos o oído, xa está. Xa está. Os estudios temos, chegamos os que temos, chegamos os que temos. Concordo totalmente. Que medidas facemos para que, evidentemente, a competencia sea maior, pero o uso tamén é que se diga, é que se asuma que este é o idioma propio de Galicia, porque realmente estes estudos podíase falar algo ao respecto que sempre dependemos do español. Facemos aquí un estudio sobre galego e español, por que non facemos un estudio só do galego? É a expresión
non sabemos que aquí calquera que non non ten problema, ainda desde a perspectiva de que, bueno, está ben que todo o mundo se va a seguir, non ten problema, non ten problema de futuro, como idioma de coñecemento, como idioma de uso, mas non empezar. Aquí o problema é cal é a lingua que vai predominar e cal vai ser a lingua realmente do futuro do propio país. É dicir, eso, a lingua propia. Pois, evidentemente, se seguimos incapaces de que mesmo un texto legal aparecer a lingua propia e seremos condicionados seguramente, non? Entón, eu creo que aí é onde nós temos que incidir. É dicir, ferramentas, estrategias para que realmente o uso sea maior. E non, desde a nosa perspectiva, o objetivo, podemos salvar o mundo, pero sí temos o noso grau de area, que temos, entre outras cousas, somos docentes, e temos tamén, pois, non só a necesidade, senón que a obriga, que a obriga, porque na medida que somos docentes, educamos. Educamos, e na medida que educamos, educamos un contexto, unha situación, por tanto, temos os coñecedores desa realidade. Digo, non nos sabe do mundo, pero si é certo que temos que aportar o noso grau de area. E temos que aportar o noso grau de area tamén desde unha perspectiva de que temos que ser conscientes que, seguindo por este camino, o futuro do idioma non está asegurado. Non está asegurado. E pensar que está asegurado creo que é un alto engano. E é un engano porque todo o mundo, permanentemente, diariamente, temos conflitos por usar o noso idioma. Diariamente, permanentemente, se somos coherentes. Iso é o grave, que nos dá un pouco tamén no contexto que vivimos. Entón, bueno, eu que dicía que faltan máis e cada pautas de actuación, bueno, non só de reivindicación, que é necesario, pero en eso, pois, un momento que é moi conflictivo, de ser coherentes, máis ou menos, e leais ao uso do noso idioma, empezando por nós, empezando por o círculo que nos movemos, e incidente niso, e na escola, eu creo que sí que é certo, seguramente, eu concluo que o sistema educativo peca moito nas linguas da gramática. Iso sí que, como aí, coincide coa realidade persoal, que coincide coa realidade. Pode ter unha xustificación, pero que coincide coa realidade, sí. Que pode ter unha xustificación, que é o que falábamos antes, non? Pero que sí que coincide coa realidade. Coincide coa realidade que pecamos de moi gramaticais. Está claro, eu creo que xa empecé dicindo eso, non? Que o sociolingüística de orella, o de Silveira xa máis ou menos os datos o sabemos. Ben, eu non sei se procede ou non facer a comparación co castelán. Eu creo que son datos que non veñen mal saber onde está a competencia en cada lingua. De todos os xeitos, sí que é verdade o que apuntabas, que o importante é o uso. Eu teño clarísimo no centro no que traballo, supuro que estas probas de competencia en expresión escrita, mesmo léxico, en gramática, que foron superando, pero despois non falan. Iso é así. María. Quería enlazar un pouco co do uso que comentaban. Eu creo que nos estamos centrámonos en secundaria, nos datos de competencia, que está moi ben, pero a cuestión do uso creo que temos que ir máis atrás e reflexionar un pouco por que temos eses datos en menos de 5 anos. Cales son as razóns? E centrome no meu propio contexto. Eu vivo nun desas poucos poboados, non? Vale, pais galegofalantes, nenos castelán falantes. Falo de nenos de 5 ou 6 anos. Que pasa aí? Igual temos que centrarnos en reflexionar que está pasando dende o momento inicial. Eu estou casi segura que en 10 anos o nivel se volvemos a facer isto, que se volverá a facer, vendo o meu propio contexto, o nivel dos nenos que hoxe teñen 5 ou 6 anos oral, dentro de... vai ser unha caída en picado. Por primeira vez nunha zona rural eu vexo nenos que non teñen fonética galega. Intento reflexionar e dicir, por que está pasando iso? Por que eu vou a recoller a miña filla e os pais falan todos en galego e saen falando 2 nenos en galego? Intento ver as razóns e
Non sei que pensades disto, pero doulle moitas voltas a cales son as razóns para isto. Esa se me ocorre unha, que é a influencia dos vídeos, que os nenos pasan menos tempo cos seus pais, falan menos tempo cos seus pais e que a lingua chega a través de outro tipo de plataforma. Se non entendo, non sei que pensades vos ao respecto. Sí, eu creo que moitas veces tamén problemas con o profesorado de primaria. Se non teñen competencias na lengua, moitos deles falan nos serán, os nenos aquí tamén están a medio parte do día. Non veres non vamos entrar. Sí, eu creo que o profesorado de infantil en primaria para a rapazada é un deus, porque eles, o seu profesor, ainda que nos opinemos calquera cousa dese profesor ou profesora, para eles é deus, o que diga vai á misa, entón a lingua que usen é fundamental. A lingua dos seus pais, e aí sí que fago a comparativa que vos convido a mirar polo menos as conclusións. As conclusións son aterradoras xa dixen que había que ir chorados da casa, pero as conclusións do mapa sociolingüístico de Ames. Ames é un consello que é periferia, é Santiago, un consello que medrou en un boom espectacular a partir dos anos 90. Está formado por xente como a min, que vivo en Ames, xente como a min que vimos da periferia, moitos de zonas urbanas, moitas familias galegofalantes, e o alumnado vese a caída aplicada, vese a perda de transmisión da lingua nas familias, pero non só. Vese como entran nenos e nenas falando galego no infantil, como vai caendo en primaria e como cae estrepitosamente en secundaria. Nós temos está aí xa nos datos din un 2% de alumnado galegofalante cando se fixo estudo no instituto. Coñecémolos, non xa, con nomes e apelidos coñecemos o 2%, sabemos perfectamente quen son. E para iso non teño moi claro que se manteña xa todo o tempo falando en galego no centro. Un 2%. En Bentín, que é do colexio do que veñen, era un 10%. A adolescencia é unha época complicada. Ser diferente, manterte diferente, hai que, nun contexto de 530 alumnos, ser eu que me manteño falando galego, tens que ter unha personalidade con 14 anos e con 12, cuidado, que é para quitarle o sombreiro. Ser eu a que me vou significar manteñome falando en galego. Hai que ter moita personalidade. E iso influe, pero a lingua dos iguais é fundamental. A rapazada pasa moito tempo na escola, moitísimo, con profesorado que non lle fala, con materiais audiovisuais que se cadra non hai en galego e se cadra non que os queren poñer, pasa moito tempo, pero despois tamén pasa tempo fora da escola en actividades extraescolares, vai á escola de música, vai a baloncesto, vai a... Eu poño a orella, como a poñedes vos, pero mesmo, porque logo tamén me di, pero eu falolles galego. A rapazada desde o momento en que se cada fala galego na casa, que é o seu contexto de falar galego, pero eu vexo, eu teño fillos nestas idades, entón fala galego na casa, pero logo pode a profesora se cadra, unha profesora ou un profesor falar de galego, pero o contexto presiona. Nós temos ainda non lo publicamos, pero fixamos ali o alumnado fixe unha pequena reportaxe polo Día da Lingua Materna. É incríble como confesaron os compañeiros que eran galegofalantes na casa, como confesaron como se sentían presionados por usar o galego. É dicir, eu falo con esta, porque sei que eu falo desde pequena, falámoslo, pero aquí non. Aquí non, porque non o fala ninguén. Na escola non falaba ninguén. E además, se me sale unha vez unha frase, digo, hablo gallego, e tú por que hablas gallego? Ese tipo de cousas que xa nos pasaban, non sei, xa son da miña época do instituto. Pois continúan pasando, a presión do grupo, e sentirse diferente, pois, e logo en contextos rurais,
que é preocupante, que parece raro que se mantivo aí, pero hai moita presión. A rapazada pasa pouco tempo se cada cos avós falantes e máis eles, eu creo que xa son capaces de distinguir que hai unha lingua que é a dos maiores e hai outra lingua que é o que fala o resto. Antes criábamos na aldea, eu non sei, eu viña a Santiago ao hospital unha vez cada 4 anos, pero que agora móvese, veñen as canceras, van aquí, alá, e escoitan, e móvese, e ven televisión, teñen videoxogos, e teñen... Eu creo que iso, e ven o que fala a outra rapazada, que é outra lingua. Non sei se pode incluir todo aquí, unha opinión. No, engadindo. Os nenos, as nenas, os nenos son moi listos. O ascenso social, o prestigio, o futuro, non están falando. Iso, consciente ou inconscientemente, todos os días teñen mensaxes neste sentido, permanentemente. E o que fai é que despois, se vou para baixo un grupo que se socializanse en español, pois bueno, porque non é unha perspectiva, nós temos un goberno galego, entre aspas, e se non é o que reserva, se non é a actitude, eso está clarísimo. Que ten respecto ao idioma. O discurso sobre a lingua... Se o presidente da Xunta, se o presidente da Xunta do goberno galego, iso tiramos non tiramos, ten un exemplo, ten unha actitude de desprecio absoluto, de uso máis caliglóxico da lingua, cando debe usar, cando non debe usar, as cosas importantes evidentemente non a usa, e ti analizas permanentemente todo o que se demora disso, e con esa historia que temos, moitas veces chegas moitas veces a pensar de que non sei como fomos capaces de chegar hasta aquí. E que é así. Calquera que analiza, como non se vai trasladar a unha sociedade como a nosa, con a falta de autoestima, de que a xente diga, bueno, está ben saberlo, pero para que para casa, que esa é a argumentación mayoritaria, porque na realidade que é así. Na realidade que é así. Ainda é así. Ainda. Entón, eso creo que é o que temos que ter conciencia e non pensar que aquí se deixa facer. Non. Que a imposición é obvio que fixo moito mal. E como teñen claro, como se debe atacar a unha lingua. Teñen clarísimo. Non estudiar... Con anos de experiencia. Entón, temos que ser moi conscientes desto. Eso non é consigo que non falamos nada, e que voltemos a punto, porque esa actitud vai ser moi importante que podemos ter. Porque nós temos unha obriga, non menos como cidadán. Pero digo que non nos debemos desplanar nese sentido, porque é que o resto dos días, os referentes que me van a dar, os referentes que sociais, os referentes, pois, neste caso, políticos, mediáticos, etc., pois, sabemos cal é a súa función e o seu comportamento. Non sei se hai máis achegas ou comentarios. Os datos xa quedaron claros. Pois nada, deixámoslo aquí. Deixámoslo aquí, entón.